Naceu en Forcarei, en Pontevedra, e agora 62 anos, foi deputado por Alianza Popular no Parlamento de Galicia durante 6 anos, conselleiro de Presidencia 4, 3 anos vicepresidente da Xunta na etapa de Xerardo Fernández Albor como presidente. No ano 87 abandoa a pé e apoia a moción de censura do socialista Fernando González Laxe no que no goberno local é vicepresidente un ano máis. Despois integrase en Coalición Galega, formación política que non consigue triunfar nas seguintes eleccións autonómicas. Procesado por irregularidades na concesión da lotería autonómica no ano 90, foi condeado a 6 anos de inhabilitación. Socio dunha empresa de sondeos e estudios sociolóxicos, contertulio, articulista, intelectual e profesor de Ciencia Política da Universidade de Santiago. Don Xosé Luís Barreiro, boas noites. Hola, boa noite. E benvido. Os resultados das pasadas eleccións do 20 de novembro ou do 20N tiveron en Galicia consecuencias, sen dúbida, graves para os partidos da oposición. No primeiro dos casos, no caso do Partido Socialista de Galicia, agudizando, secais unha crise de liderazgo. No segundo, no caso do Bloque, tamén con perda importante de votos, penso que sacando á superficie unha crise interna que en realidade xa estaba dentro do partido desde hai moito tempo, non? Bueno, o resultado das eleccións era bastante previsible. É certo que o Partido Socialista ten unha derrota un pouco máis grande do que se esperaba, que xa se esperaba grande, é un pouco máis grande, pero o demais estaba prácticamente previsto. O Bloque incluso se sostén desde o punto de vista do número de escaños ben, e, por tanto, o resultado en sí mesmo non é sorpresivo. Eu creo que o único daño que produce é aqueles que pensaban, e eu pensaba que podía suceder, non tiña ningunha noticia ao respecto, que o ministro, aínda hoxe ministro Xosé Blanco, podía ser o candidato ás eleccións autonómicas. Eu podía facer desde unha posición de certa ventaxa con respecto a outros candidatos e introducirlle un pouco de suspense ás eleccións galegas. Iso ten dous episodios que o estropean, que son, primeiro, o caso Campeón, e segundo, evidentemente, a gran derrota. Eu creo que o estropea máis a gran derrota, por tanto, a partir deste momento, tampouco non queda suspense especial para as eleccións autonómicas. En calquera caso, don Xosé Luís, ábrense dous procesos importantes no socialismo galego e no BNG. No socialismo galego será o Congreso despois do Congreso de España de febreiro, no caso do BNG despois a Asamblea deste inminente mes xa de xaneiro. Como pensa vostede que van rematar eses dous procesos? Básicamente mal. Por qué? Porque as rectificacións en política, as reordenacións ou as refundacións hai que as facer con calmiña. Estando nesta casa, vai ben, recordaron a vez máis a San Ignacio de Loyola. En tempo de tribulación non debe facerse mudanza. E, por tanto, eu creo que facer os congresos encima da derrota quere dicir que aínda non houbo análisis suficientes para diagnosticar os porqués e, por tanto, facer deses congresos o principio de unha nova etapa. Eu creo que deso vai pecar o Partido Socialista, que fai un congreso encima da herida, e vai pecar o Bloque, que fai un congreso baixo a disculpa das novas eleccións, tamén encima da ferida. E, por tanto, me dá a sensación de que ningún dos dous vai entrar a fondo e vai resolver o problema que os está impedindo neste momento ser pares na loita e darlle un pouco de igualdade á loita co Partido Popular. Vendo o que estamos vendo neses dous partidos políticos, despois de que durante tantos anos se dixera que en Galicia había oco para un partido de centro galeguista, sería bon momento, sería unha oportunidade para crear un partido máis na nosa comunidade, un cuarto partido? Vamos a ver, esa é unha serpe non de verán, senón de décadas. Hai serpes que duran décadas. E a idea de que aquí, eso que di a xente no bar, eu aquí se houbera un partido como Converxencia votaba, non? Que o din centro de miles de galegos. Non é certo. Xa houbo. Vostede formou parte de Coalición Galega. Eu formei parte de Coalición Galega, que non foi para arriba, nin foi para arriba ningunha experiencia de centro. Non hai voto para eso. De tal maneira que eu sempre lle respondía a esa xente: se usted quixera votar a un partido como Converxencia e Unión, facía algo para que o houvese. Non esperaba sentado votando a outro para que houbera ese partido. De tal maneira que eu creo que non hai, en Galicia non hai demanda de un partido nacionalista, nin hai demanda de máis nacionalismo. E eu creo que a posición do Bloque está ganada históricamente, pero é pequena.
e que, por tanto, ten un teito moi baixo, pero non vai pasar de aí, salvo circunstancialmente e sempre a costa exclusivamente do PSOE. E non é capaz de plantarse no centro xusto, onde pudera xogar como xoga en Converxencia ou PNV sobre os electorados da dereita e sobre o electorado da izquierda. Bueno, pois eu creo que os galegos poden ir esquecendo eso, salvo que aparezca un día un Mesías que este disposto a fundalo e que este iluminado desde o principio para que lle dé tempo, porque non hai nin apoios financieros, nin apoios mediáticos, non hai apoios intelectuales, e non hai apoios sociales. É moi difícil. Por tanto, non hai nada que facer sobre isto. Pero, en calquera caso, tamén os parlamentos das outras dúas comunidades autónomas históricas do País Vasco e de Cataluña teñen moitos máis partidos. Por que ocorre eso en Galicia só hai 3? Bueno, xa é tradicional que o electorado máis fragmentado é o vasco e, en segundo lugar, é o catalán. Vamos a ver, porque ali hai electorado nacionalista. E o electorado nacionalista reproduce todos os esquemas do outro electorado. E, por tanto, por decirlo de alguna maneira, vascos e catalanes reproducen o esquema galego en dúas claves. En clave nacionalista teñen PP, PSOE e Izquierda Unida, e en clave autonómica teñen CIU, Esquerra Republicana, e, por tanto, dan 6. E nós non temos pensamento nacionalista. E, por tanto, de vez en cuando collemos votos de cabreados do PSOE ou votos de cabreados do PP e mandámolos a un terceiro partido que pensamos que non vai facer nada e, por tanto, non nos estropea a nosa estrategia de goberno, pero en realidad non queremos que eso suba, e por eso nós non temos eso. De tal maneira que ten que esta explicación que é sinxela, pero é boa, é dicir, a razón pola cual en España no seu conxunto está simplificado, moi simplificado o electorado, prácticamente a 2 partidos, é un pequeno matiz. Ese pequeno matiz é distinto en cada sitio, nun sitio será a Coalición Canaria, noutro sitio será o BNG, etc. E só hai 2 comunidades que realmente xogan con esquema nacionalista puro. E entonces os electorados dá un esquema completo na clave española e outro esquema completo na clave nacionalista. Da transferencia da que falaba vostede, de xente enfadada que deixa de votar o Partido Popular, ou neste caso probablemente o PSOE-DG, o PSOE e o BNG, está o caso de Esquerda Unida nestes últimos comicios. En Galicia tamén subiu considerablemente, pero sabendo probablemente os eleitores que nunca terían unha representación notable, non? Desde o meu punto de vista son eso, tanto Izquierda Unida como UPyD. Eu creo que son partidos que circunstancialmente poden ter 5 ou 6 diputados, pero creo que non están chamados a modificar o esquema de representación nin en España nin en Galicia. Vayamos, se lle parece, a situación actual. O Partido Popular obtén, coido que unha maioría, refírome non só ao Congreso dos Deputados e ao Senado, senón ás deputacións, os concellos, as comunidades autónomas, unha maioría que non se coñece en ningún partido en España desde a creación do Estado Democrático. Vostede pensa que eso pode ser prexudicial, que pode sufrir en... Eso chamaríamoslle dominio, porque a maioría utilizámola para movernos dentro das institucións. É dicir, ten maioría en moitos concellos, ten maioría en moitas diputacións, en moitas comunidades autónomas e no Congreso dos Diputados. Pero no seu conxunto que fan é un dominio da política extraordinariamente poderoso. Pero é perigoso iso? Enorme, enormemente perigoso. O Partido Popular non é neste momento un partido dudoso na súa estrutura democrática. España non é un partido, non é un país que non teña cultura suficiente como para rectificar tan pronto lle empece a ver as orellas ao lobo. O caso da segunda legislatura de Aznar é moi claro. Empeza a ter unhas derivas próximas ao autoritarismo e chega o ciudadano e cepillou nunha tarde sin ningún tipo de problemas, tan pronto lle descubre de verdad o seu defecto. O que si vemos, don Xosé Luís, perdoe que lle interrumpa, é que, nese caso, no caso da última legislatura de Aznar, e no caso, por exemplo, en Galicia do bipartito, que o electorado reacciona máis rapidamente. Reacciona moi rapidamente. E castiga máis rapidamente. Sí, aquí antes admirábamos moito a Francia, porque Francia é moi capaz de votar. Hai moitos casos de eleccións que, sobre unha maioría absoluta de hora, un adelanto electoral a 3 anos, esa maioría absoluta é derrotada. Bueno, aquí empeza a suceder eso.
Por tanto, digamos que o peligro non ven tanto de unha amenaza contra a democracia canto de unha amenaza contra o bo goberno. O goberno sale dos contrastes, e aunque haxa maioría absoluta, ten que estar algo matizada. Eu sempre facía unha declaración cando falábamos aquí, por exemplo, da presencia abafante de Fraga e do seu partido, e me decían, o señor Pujol votou 24 anos gobernando, é verdad, pero o señor Pujol nunca dominou os tres estamentos da política en Cataluña. A política estatal era claro dominio do PSOE, a política municipal e provincial tamén, e realmente Converxencia e Unión solo dominaba a política da comunidade autónoma, a política autonómica. Non é o mesmo que dominalo todo. E, por tanto, nós agora estamos no conxunto de España na situación en que os galegos estuvemos bastante tempo, que hai un único partido que ten prácticamente o control de todo. Eso nun sentido é democrático, a xente quixo así. Pero para quen está diagnosticando política é moi claro que eso é un risco e é un error. Canto cambio rápido de voto, está claro que os responsables de institutos de sondeos estarán moi preocupados porque xa é moito máis difícil prever como en 4 anos pode cambiar totalmente a tendencia. Evidentemente, pero en todo caso si debemos recordar unha cousa. En moitos libros de ciencia política utilízase a palabra pluralismo, utilízase como sinónimo de democracia. E é bastante certo, é dicir, o feito de que haxa un poder repartido e diverso sobre o terreno xeneral da política, a forma en que se reparta a diversidade que teñe é un tema variable, pero ese principio de unha certa diversidade, un famoso autor chamalle poliarquía, é dicir, a multiplicidade de poderes, que é un término que utilizou Hegel en términos históricos con outro significado, pero que está moi actualizado neste momento na política, esa poliarquía é un elemento fundamental. E ora hai, permítaseme a contraposición, hai unha certa monarquía en España. Manda un solo, e ese solo que manda é o Partido Popular. Tamén lle poderían dicir que en tempo dunha crise tan aguda como esta é necesario máis que nunca executar, e a mellor maneira de executar, bueno, os cidadáns demostraron, dándolle unha maioría tan amplia ao Partido Popular, que queren que se execute, non? Sí, non direi, eu non acepto esa afirmación por un dato objetivo. En España non houbo ningún momento, ningún goberno, nos momentos máis críticos, e houbo moitos gobernos en minoría, ningún goberno tuvo dificultad para gobernar. Recordemos que Zapatero non perdeu ningunha votación en 8 anos. Por tanto, non hai problema de autoridade en España. En calquera caso hai que tomar unhas medidas moi duras, todo o mundo sabe, como nunca probablemente. Eso tamén se pode lograr por consenso, e o mellor logralas por consenso que logralas por, como se chama eso, por excesivo poder, non? O caso de Zapatero é moi claro. Pero o problema é de tempo, don Xosé Luís, non hai tempo en Europa, non hai tempo en España. Sí, pero recordemos cando Zapatero chega o día 8 ou o día 9 de maio do 2010 con un diagnóstico e unha perentoria advertencia sobre o futuro de España e a súa economía. 3 días máis tarde vai a un pleno e saca as medidas primeiras, as máis importantes que se fixeron sobre recortes, etc., sin ningún tipo de problema. E Zapatero gobernaba en minoría. Por tanto, ese non foi nunca o problema de España. Mariano Rajoy foi o seu sucesor primeiro, despois o seu predecesor, tamén como vicepresidente da Xunta. Que lle parece a vostede como persoa e como líder? Bueno, vamos a ver, como persona é un bo amigo, non? Tuvemos algún momento de confrontación lamentable. Ese momento de confrontación lamentable, que non tiña nada de personal e que foi político, fireunos durante un tempo de unha maneira severa nas relacións persoais. Está esquecido, en calquera caso? Non, nunca se pola súa banda, digo. Non, claro. Eu creo que pola dele tamén. Non solamente porque nós sempre soupemos que era o que nos enfrentaba, e sempre nos tuvemos un gran cariño e un gran respeto personal, pero o que fixemos foi vernos moi pouco. Durante moito tempo estuvemos moi apartados dos camiños e encontrábamos pouco máis que de casualidade, como alguén di no aeroporto ou na praia de San Xenxo, non? Bueno, como líder eu creo que está no momento en que ten que demostralo, porque Mariano sempre foi un membro, claro, ten unha trayectoria política
digamos que en términos de currículum é o mellor currículum de España. Sí, o mellor currículum de España nos últimos, desde Isabel la Católica, desde Felipe II. E sendo novo, ademais. Sí, bueno, é unha persoa maior. É novo, sí, debe ter agora 56 anos ou por aí, 57. Bueno, pois o problema é que ele nunca foi acima en ninguna etapa complicada, nin en ninguna situación complicada. Sempre foi o vice ou o ministro. Bueno, ahora é a primeira vez, é moi difícil circunstancia, que ten que facer iso, e, por tanto, é o que ten que soster as decisións complicadas, o que ten que arriscar na acción de goberno, e vese que eso lle costa, vese que lle costa adaptarse a esa mentalidade, pero non lle quedará máis remedio que facelo. Veremos en todo caso como lle vai. Onte estivo ben no Congreso, non? Eu creo que acertou moi ben, sempre lles explico aos meus alumnos, e se explicaba no seu momento ao grupo parlamentario, de que a xente cree que un bo parlamentario é porque fai un bo discurso. Iso tamén é bo, pero o bo parlamentario é porque é capaz de diagnosticar o momento no que fai o discurso e fai un discurso apropiado a ese momento. E onde acertaron basicamente todos, pero fundamentalmente os dous grandes, acertaron exactamente no tono que había que emplear onte. E iso dalle aos debates unha sensación de tranquilidade e ao mesmo tempo de altura, incluso no marco das discrepancias. Eu creo que Mariano Rajoy acertou especialmente, non? Porque ele era... Tamén é o que o ten máis fácil, porque o vencedor sempre pode ser máis generoso, pero acertaron os dous onte, sí. Eu tiven a ocasión de traballar con vostede hai anos en Radio Voz, en Camiño de Volta, aquel importante espacio na radiodifusión galega, e vostede me dixo un día que se volvía a política, cousa que por outra parte me dicía que era harto ou farto difícil, o faría, en calquera caso, o Partido Popular. Segue pensando o mesmo? Sí, vamos a ver. Eu teño profundas discrepancias co Partido Popular, casi todas na linguaxe e nas formas e nas estrategias, pero non a teño na ideoloxía de fondo, non a tuve nunca. Eu son un economista liberal, un partidario da economía liberal. Estou moi de acordo, basicamente, coas orientacións que fai o Partido Popular neste asunto. Durante toda a crisis eu veño opinando, e moito antes de que se producira esa famosa ruptura do 2010, veño opinando basicamente nos entornos do Partido Popular, porque son os entornos, obviamente, da economía europea e neste momento do marco económico internacional. Non teño ninguna dúda nese terreno. Arroxa máis dúdas, don Xosé Luís, o Partido Popular actual no plano moral, cecais pisado pola situación económica que hai que resolver, non? Sí, pero eu creo que este modelo non se debe de impoñer solo porque haxa unha crisis. É que eu creo que o feito de non... Eu opino o contrario de unha corriente moi grande que di que o capitalismo fixo crisis. Digo, non, o que fixo crisis foi o feito de non deixar que o capitalismo se depurase na forma en que automáticamente o fai e, por tanto, o feito de ser unha economía intervida para mal, non? Eu creo que, nese sentido, non hai ninguna dúbida. Eu, precisamente porque ese é un elemento moi clave á hora de tomar decisións, non me entendería tomando decisións nun goberno de izquierdas. O que é certo é que eu, nas linguaxes, nos estilos e nas culturas, estou nunha distancia moi grande do Partido Popular de agora. Tamén non estaba no de antes, pero de antes iba en proceso de evolución. É onde agora fixo moitos procesos de involución, por decirlo así, no tempo, sobre todo, de José María Aznar. Bueno, explicaba moi ben Xosé Manuel Beiras, non? Que me decía, ti tes moi peligroso para a izquierda porque és unha persona que ten conviccións de dereita ou de centro-dereita e ten linguaxes e formas estratégicas e perspectivas estéticas de izquierda. Pois seguramente ese é un bo diagnóstico, claro. O cual quer decir que seguramente non sirvo nin para un nin para outro, claro. Xosé Manuel Beiras, que por certo estivo tamén neste espacio como moitísimos outros, afortunadamente. Por certo, desde que vostede se viu apartado da política, ou deixou a política, tivo ofertas confesables de algún partido? De ir nunha lista, de volver á política activa no sentido estrito de decirme se queres entrar nunha lista, solamente unha vez, sí. Que se pode saber de quen? Sí, do bloque, fixo Manso Quintana, sí. Eso non se sabe.
Non ten por que saber, porque eu non tiña ninguna dúbida naquele Pero momento. ninguén lle lo preguntou. Así non, pero vamos, supoño que os amigos de Quintana que o sabrán. Destes últimos anos, para ben ou para mal, temos vista a importancia que ten o lugar de nacemento dun ministro. É increíble, pero é así para a súa comunidade autónoma, refírome, mesmo para a súa localidade ou provincia. Aterá vostede, cree, para Galicia o novo gabinete de Rajoy, se ten varios ministros galegos? Bueno, o mellor é un momento de recordar, eu non me acordo agora se é o avó ou o bisavó de Rajoy é de Forcarei. Por tanto, podíamos empezar a falar de Forcarei. Non debería de ter esa importancia. Eu son un político que trato de ser moi serio, funo cando era político e trato de serlo agora. A min Mariano Rajoy se gobernase para Galicia, defraudaríame. Creo que debe de gobernar en Galicia como en calquera outro sitio. E a aquel ministro que se lle nota de onde é na súa acción de goberno é un mal ministro. Eu creo que hai en este momento razóns moi obxectivas para intervir na política de Galicia sin necesidade de recurrir á cuestión do nacimento. Pero eu creo que non se debe dir en ningún caso máis alá de algunha pequena anécdota. Ou detalles, ou un pero, cariño, que se diría, sí, ou a súa localidade. Eu sempre conto que no mapa 1.25 de Domingo Fontán, que é ese mapa extraordinario de Galicia, que se fixo no século, a final do século XIX, Domingo Fontán, que foi enormemente riguroso en toda a súa plasmación, só fai unha excepción, que é que hai un pequeniño pobo no Concello de Portas, que aparece sin estar no nivel dos povos que aparecen, e que ten un signo convencional moito máis grande como se fora Pontevedra. E pon ali debaixo, Portela do Conde, patria del autor. Bueno, pois, efectivamente, hasta aí pódese chegar, pero non se pode convertir o Concello de Portas no centro de Galicia, entendámonos, non? E eu creo que esa parte debería de coidar, e no meu punto de vista non teño ningún inconveniente, porque non me gusta a política territorializada. Vostede, que é unha persoa de centro-dereita no pensamento, unha persoa liberal, pero nas súas formas de expresarse, como dicía vostede antes, máis ben de esquerdas, que pensamento ten sobre o movimento do 15M, dos indignados? Non é positivo, e díxeno xa desde o primeiro momento nos meus artigos, e non volvín sobre ese asunto. Non é para min por dúas razóns. A primeira é porque eu non creo na simplificación do pensamento, de tal maneira que me parece que é imposible, a base de slogans, a base de twitters, a base de frases cortadas, construir unha realidade. A realidade está moi avanzada en Europa, xa sabemos casi todo, e, por tanto, a profundización é moi difícil. Estou totalmente de acordo con vostede. Ademais, don Xosé Luís, os elementos, os órganos de decisión serían unhas asambleas de dubidosa... Aí vou, esa é a segunda. A segunda cuestión é porque a política ten sentido cando é capaz de coller os intereses diversos, as opinións diversas e incluso confrontadas, non? Incluso a armadurez coa xuventude, etc., e convertilas en propostas tratables no seo da política e convertibles en decisións. E posibles. Claro, pero convertibles en decisións. O feito de manifestar simplemente que un está indignado, o feito de manifestar que un non está de acordo, o feito de decir cousas generales, como decir outro mundo é posible, outra política é posible, non leva a ninguna parte, por tanto, eu creo moito na seriedade do sistema institucional e nas arquitecturas constitucionales, e no resto creo pouco. Fastidialle, xa é a última pregunta, a Xosé Luís Barreiro, que lle lembren soamente por aquela moción de censura, por o barreirazo, por o proceso aquel tamén xudicial? No, vamos a ver, a mí non me molesta nada que me lembren por ninguna das cousas que fixen na miña vida. Gústame hombre, gustaríame máis que a xente recordara con exactitud e con inteligencia as cousas, e non simplemente de oídas, é polo que outros lle dixeron, pero en todo caso, eu non oculto ningunha faceta da miña vida. Ademais, voulle dicir unha cousa, creo que son unha das persoas neste momento máis favorecidas pola boa opinión, eu teño a xente ten de min neste momento un concepto moitísimo millor do que eu son, cree que son moito máis listo, cree que son moito máis bo, debe creer incluso que son moito máis guapo do que en realidade son.
Eu non me escapo deso, por qué? Porque noutro momento creeu que era un bandolero, e creeu que era un sinvergonza, e creeu que era un aproveitado, é unha persona que non tiña nada que facer fora da política e que estaba ali porque tiña que vivir deso. Bueno, pois agora estánme compensando Galicia amplísimamente por eso. En todo caso, si hai unha cousa, que eu sobre eso tomei unha posición moi radical, que os ciudadanos teñen que aprender perfectamente. Nunca cedín a ningunha proposta, nin concreta, nin abstracta. Abstractas túvenas por centos de miles de volta á política. A ciudadanía ten que saber que cando colabora na destrucción dun ciudadano, ese ciudadano debe de quedar destrozado para o aspecto político. Aparece noutro, e aparece moitas veces incluso favorecido e ao mellor incluso é máis útil, pero en todo caso, naquelo no que se destruye, é dicir, España é unha gran fagocitadora de políticos, é unha gran destructora de políticos. Eu fui un dos primeiros, probablemente dos máis injustamente destruídos tamén. Pero non se lle pode dar á xente a idea de que con eso se pode xogar. Bueno, hoxe destruyo, hoxe machaco e mañán vou no buscar. Non, eso pasou con Escipión, pero non debe pasar con nós. Un político en democracia que é destruído se va para a súa casa. E despois a xente se lle parece moi ben, se lle parece que é unha pena e que habría que ir a buscalo, pois ten que reflexionar sobre que pasou naquele momento, pero eu creo que esas cousas non deben ter fácil volta atrás, salvo que haxa un cambio moi grande de circunstancias. Sen dúbida teñen razón os que pensan que vostede é moi intelixente, preparado e que a súa opinión hai que tela en conta. Don Xosé Luís Barreiro, gracias por estar connosco e ata unha vindeira ocasión que haberá, sen dúbida. Foi un placer. Boas noites. E vostedes xa saben que teñen unha cita aquí en Popular Televisión Galicia, Nove Acción, a iso das 9:30, que pasen unha feliz xornada.